que as asociacións en defensa da sanidade pública ou que os propios cidadáns que están vendo os seus recortes, estamos denunciando como todo o recorte que se ha producido no ámbito da sanidade pública pois está tendo consecuencias, non? E unha das consecuencias que ten é que se están recortando os servizos, prestacións, e isto está afectando a calidade sanitaria. A calidade sanitaria en xeral e tamén algúns servizos que nos entendemos que son moi sensibles, como son os servizos de pediatría. Non podemos esquecer que os nenos e nenas teñen dereito a unha asistencia sanitaria integral, de calidade, que os atenda dunha maneira correcta, e que teñamos en conta que hai unha serie de patoloxías e de especialización que se necesita na súa atención, que o sistema sanitario público debe atender con rigurosidade e, desde logo, sin escatimar en recursos e en medios. E nos entendemos que para garantir o dereito á saúde dos menores, unha das pezas é claramente os servicios de atención pediátrica dentro do que é o sistema de atención primaria. Unha situación que a nos parece que ten evolucionado dunha maneira moi negativa. Mas esta non é só unha valoración que faga o BNG. Eu teño aquí as últimas conclusións da Asociación Española de Pediatría de Atención Primaria, que fai unha radiografía que é ben preocupante. Fálase que hai un déficit moi importante. Dice que mesmo en moitas comunidades autónomas un 30% da poboación infantil non está sendo atendida por médicos especialistas en pediatría. Fálase de que é necesario aumentar o número de pediatras, que hai un problema porque se están saturando os cupos que teñen os pediatras. De feito, dice que aumentou o número de nenos adscritos a cada cupo de pediatra, pasando de 1.033 en 2011 a 1.043 en 2014, e que aumentou nun 23% de pediatras con ratios de máis de 1.500 tarxetas sanitarias. Dice tamén que denuncian que se está deteriorando a calidade asistencial, xa que ao menos 7 de cada 10 pediatras atenden a máis de 20 nenos ou nenas ao día nas súas consultas, e que só o 9% dos pediatras de atención primaria teñen unha media menor de 20 pacientes ao día. E isto sabemos que incide moito na calidade asistencial, porque o tempo para poder facer unha diagnose máis neste ámbito é moi importante. E tamén denuncian a falta de sustitucións. Din o 90% dos pediatras de atención primaria teñen que pasar consultas de compañeiros suplindo vacacións, permisos de formación ou baixas laborais. Para garantir a calidade na atención primaria son precisas ratios máximas de 1.000 tarxetas sanitarias por pediatra, e para iso é imprescindível aumentar o número de pediatras e dimensionar tamén o número de tarxetas considerando as características da poboación atendida. Esta radiografía que se fai en carácter xeral para o Estado español, é evidente que o que está pasando é que reflexa moitas das cousas que están pasando en Galiza no que se refere a atención pediátrica, e en concreto o caso que hoxe traemos a este Parlamento, que son os problemas constantes que está tendo a atención pediátrica no Concello de Rianxo. A último, vimos como durante o mes de decembro non se sustituían as baixas de pediatría en Rianxo, o cal indignou a moitas familias que estuveron concentradas diante do centro de saúde, que fixeron unha recollida de sinaturas e que están demandando que non só é necesario que se cubran as sustitucións, sino que hai un problema, e o problema é que o centro de saúde de Rianxo só conta con un pediatra, pero que ten un número de nenos e nenas moi importantes que fai necesario que exista un pediatra máis. Estamos falando de que o cupo que hai neste momento que ten que atender o pediatra de Rianxo son 1.328 nenos e nenas, pero que realmente está atendendo unha poboación maior, porque hai un número importante de nenos e nenas que atende que non están censados, pero que realmente están sendo atendidos nese centro, e que, por lo tanto, eleva o número de nenos e nenas que ten que atender en torno aos 1.400.
Falábamos antes, non, de que a propia Asociación de Pediatras fala de que para poder ter unha boa atención neste ámbito pois serían necesarios atender en torno ás 1000 nenos e nenas e, por lo tanto, a nos tamén nos parece que esta é unha cuestión importante. Nos defendemos que hai un problema moi grave, non, en relación con como se considera a pediatría dentro do sistema sanitario, porque, como moi ben din as nais e os pais, non é normal que se nos pagamos a seguridade social e temos unhas cotizacións, logo teñamos que pagar un médico privado porque desde o ámbito público non se está garantizando a atención dos nosos nenos e nenas, e sabemos que este é un aspecto moi sensible que preocupa moito a poboación e que, polo tanto, o goberno debe de ter sensibilidade neste ámbito, e que hai unha práctica que puxo en marcha este goberno de non cubrir as sustitucións ou cubrilas con ou cubrir esas ausencias con personal non especializado, que nós creemos que non é a maneira correcta de facelo. E, por lo tanto, o que pedimos nesta iniciativa, recollendo a demanda que se está facendo pois dunha maneira moi ampla pois polo propio Concello de Rianxo, pola propia alcaldía, polos propios usuarios e usuarias do servizo de pediatría, desos pais e desas nais que están preocupadas pola atención sanitaria dos seus fillos e fillas, o que pedimos é que hoxe este Parlamento lle reclame á Xunta de Galiza que incremente o personal que ten o Centro de Saúde de Rianxo, que non só hai un problema puntual que se repite, que é grave, de que non se estén cubrindo as baixas, sino que hai un problema estrutural, e é que o Centro de Saúde de Rianxo necesita incrementar o personal de pediatría, e é o que hoxe solicitamos nesta iniciativa e que agardamos teña a unanimidade da Cámara. Pola nosa parte, nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señora Pontón. Polo Grupo Parlamentar de Alternativa Galega de Esquerda, ten a palabra a señora Solla.